Poesía última de Lois Pereira. Somos a compañía Fantoches Vai, formada en Lisboa no 2006. E por aquel entonces morrera o artista Enrico Vai, de Milán, e quixemos co nome da compañía facer unha homenaxe a este autor que tivo tanta relación co Teatro de Margaretas, facendo colexións de margaretas maravillosas para compañías de tigres. Intentaba con este nome quixemos adquirir un compromiso coas artes plásticas, vinculado tamén a miña formación en Belas Artes, e de que os nosos espectáculos, aparte de basarse na parte teatral, teñan esta forte ligazón con propostas estéticas. No 2009, para un encargo que nos fixeron, empecé a relacionarme artísticamente con Benxamín Otero, e aí a compañía deu un paso adiante e de repente a música e o sonoro comezou a ser unha parte fundamental dos espectáculos. Eu son Benxamín Otero, compositor e intérprete, e bueno, o meu traballo en Fantoches tamén sempre se basa nisto, na composición e na interpretación da música. Na creación das músicas para o espectáculo de Fantoches sempre este proceso vai parello ao nivel de ensaios e de creación de textos e escenografía, alimentándose mutuamente. Cando se nomeou a Lois Pereira como autor das letras galegas do 2011, como era un poeta querido por nós, lido, decidimos acometer a posibilidad de facer un espectáculo, ¿no?, coa súa poesía. E vimos que aí nese poemario, Poesía Última de Amor e Enfermidade, había un maravilloso texto que nos brindaba, ¿no?, a posibilidad de contar esa historia. Este xogo dos acrósticos, o xogo coas letras, co abecedario, é moi importante na poesía de Lois. E nos quixemos levar eso ao noso espectáculo, e así configuramos unha posta de escena na que as letras é o máis importante, non? E estas letras son escenografías, son personaxes, son estados de ánimo, accións, de alguma maneira vamos creando espectáculo a partir das letras, non? Dese título longo que dixemos Poesía Última de Lois Pereira. A música é un elemento presente neste espectáculo e busca traer as referencias tanto musicais como cinematográficas que aparecen no mundo de Lois Pereira, con citas aos Beatles, a Mahler, a esas películas de David Lean, pero tamén sempre dentro do ámbito da creación. Ben, pois o que queremos é registrar o espectáculo tal e como fixemos naquel momento, e producir un audiolibro na que teñamos, por un lado, a parte textual, cos antoloxía de textos que fixemos de Lois Pereira, e por outro, o CD e o audio recollido do espectáculo, coas músicas e as locucións. Ademais de presentar o libro en soporte físico, pretendemos tamén facer unha versión digital que permita acceder aos poemas e ao audio dun xeito moito máis interactivo.